O Monte do Bolo volverá a coller o xa tradicional festival co que o Concello de Noia busca poñer en valor esta área recreativa tan próxima ao núcleo urbano, ao tempo que impulsar o talento musical de moitas formacións locais. Celebrarase o sábado 26 de xullo e contará cos concertos de Denis RM, Forza Vital, Juan do Tractor, Puerta 4, a Banda do Lara, Sara e Majos e Ramos e Ullido. A apertura de portas realizarase a partir das 3 da tarde para que os asistentes poidan gozar do xantar, aínda que as actuacións non arrancarán ata 7 da tarde. Dentro a xente encontrase nun sitio natural, con un festival familiar onde pode escoitar música de todo tipo, pero sobre todo de xente de Noia, e que, bueno, pues pode estar ali todo o tempo, non? Habrá comida, habrá unha pulpería como sempre, bueno, pues con ánimo de que este toda unha tarde, hacia esa hora da noite, pois super a gusto en un monte, que además é aquí urbano. A entrada terá un prezo simbólico de 3 euros destinados á Cruz Vermella. Está previsto que os concertos se prolonguen ata a 1 da madrugada.